Ola, neste curso escolar son profe por vez primeira da materia optativa de portugués na ESO, teño 26 estudantes ao meu cargo que suman para conseguirmos a cifra total de estudantes que hai desta materia en secundaria en Galiza, que son 1841. En primeiro lugar, é verdade que é a cifra máis alta de estudantes de portugués en secundaria que temos de nunca, iso hai que dicilo e hai que recoñecelo. O problema é que se o comparamos coa cantidade total de estudantes que hai no noso país, encontrámonos con que non chega nin tan sequera ao 1,5. É unha porcentaxe demasiado baixa, moito máis se a comparamos con outras comunidades autónomas do Estado español que non teñen esa vinculación que temos nós a través da nosa lingua, non? Como pode ser o caso de Extremadura. No conxunto de Extremadura pois multiplican por 5 o número de alumnos de portugués a respecto do que temos nós. Iso quere dicir, en primeiro lugar, pois que hai moitísimo aínda para mellorar. A miña experiencia está a ser moi positiva. Teño que asumir, é algo que podo contar eu, igual que poden contar outros profes e outras profes de portugués nos institutos galegos, a cantidade de problemas que pode chegar a pôr a administración, e mesmo que hai unha diferenza entre o que a administración di de que apoia a aprendizaxe do portugués e despois os problemas que te encontras para poder concretalo. Por exemplo, pois a verdade é que me sentín ás veces como Hércules pasando as 12 probas para conseguilo, mas conseguiuse finalmente. Que teño así de moi positivo desta experiencia? En primeiro lugar, ver como o alumnado que nunca antes se tivera contacto co portugués de forma académica, simplemente podían coñecer pois cousas puntuais como as cancións de Michel Teló, algúns pois que podían ir tamén en ocasións moi puntuais a Portugal, mas non é o caso da maioría, pois a rapidez con que adquiriron as destrezas para ler un texto en portugués, mesmo destrezas gráficas para escribir en portugués a un nivel básico pois con rapidez. E ademais, algo que custou un poquinho máis foi comprender o portugués oral, mas tamén de forma moi rápida xa o conseguiron e agora mesmo poden seguir unha comunicación media en portugués sen ningún problema, o cal parecería case máxico se non tivésemos en conta, pois efectivamente, que parten da bagaxe previa da súa propia lingua, da lingua maioritaria e natural de Caldas de Reis, que é onde dou clase, e a lingua, pois, en fin, que é o galego. O feito da rapidez con que este meu alumnado da ESO adquiriu as destrezas comunicativas en portugués tamén nos sinala algo, non? Que é a razón fundamental pola cal Galiza está a cola en aprendizaxe, en potenciación do portugués no ensino non universitario. E a razón fundamental é evidente. É que potenciar o portugués, valorar o portugués, significa potenciar e valorar o galego.